O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, afirmou hoxe que o Plan Básico Autonómico permitirá avanzar cara a unha Galicia vertebrada cun urbanismo moderno, que fomente o crecemento e que protexa a paisaxe cun urbanismo ordeado, sustentable e armónico. Consciente de que non podería considerarse un éxito que a comunidade avanzase a dúas velocidades, Feijóo subliñou que unha das premisas claras do plan é que a ordenación urbana non este reservada só ás cidades, senón á disposición do conxunto dos núcleos que conforman Galicia. Non en van, sobre a base deste documento, no que se identifican os 33.000 asentamentos de poboación galegos, asentaranse os futuros plans básicos municipais que beneficiarán os 49 concellos de menos de 5.000 habitantes que non teñen planeamento xeral. Por tanto, partindo desa base, nós creemos que o urbanismo non debe ter o obxectivo de constreñir ou de limitar as posibilidades dos veciños e das veciñas, senón o contrario. O urbanismo o que debería de intentar é de multiplicar as posibilidades dos veciños e das veciñas, porque, en definitiva, traballamos xustamente para eles. O urbanismo debe, polo tanto, favorecer un crecemento ordenado. O urbanismo debe de respetar o medio ambiente e a paisaxe onde estamos actuando. E o urbanismo pode e debe ser unha gran ferramenta para a vertebración social de un país. E non hai vertebración social sin vertebración territorial. É moi difícil ver un país sin unha vertebración territorial que realmente teña unha vertebración social que sea sólida e que perdure no tempo. Pois precisamente para a vertebración territorial e en consecuencia para a vertebración social, hoxe presentamos este documento que vostedes coñecen, este documento do Plan Básico Autonómico. Este texto, que foi aprobado inicialmente o pasado 14 de decembro, recibirá luz verde definitiva a mediados de ano, despois de estar aberto ás achegas, alegacións ou suxestións do sector. Porque a harmonización territorial de Galicia é un obxectivo que afecta a toda a sociedade galega, e sen a sensibilidade do sector non se pode acadar, afirmou o presidente. Nesta mesma liña, Feijóo aproveitou a intervención para agradecer a colaboración dos profesionais do sector para revisar a listaxe de asentamentos de poboación, comprobar se os núcleos están se os referenciados adecuadamente e se a toponimia do documento está actualizada. Deste xeito, a Xunta ponse do lado daqueles concellos que, como decíamos, teñen menos recursos económicos e menos recursos de personal para que accedan os beneficios de unha ordenación urbanística axeitada, unha ordenación urbanística do século XXI que fomente o crecemento e que protexa a paisaxe, que é un dos grandes activos de Galicia. Sobre todo, agora que volveu a empezar a chover, nos volvemos a dar conta de que cando non chove, en Galicia non é o que debe ser, e que cando non chove a paisaxe se degrada, como ocurre en moitísimos lugares do sur de Europa. Pero vostedes saben perfectamente que isto non o pode lograr só un goberno, ningunha dirección xeral. A harmonización territorial de Galicia é un obxectivo que afecta a toda a sociedade galega. Pero sin a sensibilidade dos profesionais do sector, a sociedade galega non ten sinais, nin documentos, nin vehículos para despertar a súa propia sensibilidade interior. Así mesmo, lembrou que este novo plan virá a sustituir uns documentos que cumpriron o seu cometido durante 27 anos, as normas provinciais de 1991, acolléndose a eles os 49 concellos que se rexen por estas normas, e tamén os 170 concellos suxeitos a normas subsidiarias municipais ou cun pesón que non está adaptado á nova lei do solo. O presidente da Xunta concluiu destacando o traballo desenvolvido nos últimos anos, refletido na elaboración de documentos tan importantes como as directrices de ordenación do territorio, o plan de ordenación do litoral, a nova lei do solo, a lei de medidas urxentes, a estrategia da paisaxe galega, o catálogo que divide o territorio en 12 grandes áreas paisaxísticas e a guía de cores e materiais.